Un mes despois do pleno no que a Corporación Rianxeira rexeitaba a cuestión de confianza plantexada polo Goberno, a oposición non presentou candidatura alternativa para unha posible moción de censura. Quedan entón automáticamente aprobados os orzamentos. O alcalde entende que a aprobación das contas permitirá devolver certa normalidade ao Concello, que viña traballando cos orzamentos prorrogados dende 2021. Estamos onde necesitábamos estar, non? Que era efectivamente con uns orzamentos aprobados, uns orzamentos realistas, uns orzamentos que se fan cargo da realidade municipal tal cual é hoxe en día, e uns orzamentos ademais que aínda con eso, e aínda sendo uns orzamentos axustados, como tamén no seu día xa comentamos, bueno, permítenos xa mirar cara ao futuro tamén, non? Hai que recordar que o orzamento ten un volumen total de 9.300.000 euros, o que supón un incremento de algo máis do 20% con respecto ás contas prorrogadas ao orzamento do ano 2021, non? Bueno, recollense unha serie de compromisos, unha serie de investimentos que son, bueno, teñen que ver co gasto corrente, pero tamén teñen que ver con proxectos que están en marcha, con subvencións que requiren da aportación municipal, bueno, distintas cuestións que coa situación actual non poderíamos afrontar, non? Con respecto á escasa capacidade de diálogo de que lle acusa a oposición, Julián Bustelo defende que o Goberno buscou en todo momento consenso co resto dos grupos, tanto para os orzamentos como para outras cuestións de interese municipal. Houbo proxectos e iniciativas que antes de leválas ao pleno se buscou ese entendemento, con máis ou menos antelación, incluso nas comisións informativas previas, e vendose que non había esa capacidade de consenso, apartáronse e deixáronse madurar máis ou buscar outro tipo de solucións. A súa vez, houve outras que se levaron, como pode ser o POS do ano 2024, o Plan de Obras e Servicios da Diputación, e saiu aprobado por unanimidade, non? Entón, bueno, non creo que o problema sea ese que se argumenta. En todo caso, tamén, bueno, hoxe pasa isto do que falamos, temos xa os orzamentos novos, pechamos este capítulo extraño na política municipal rianxeira e esperemos que non se volva a repetir. E tamén eso nos ten que levar a recapacitar a nós mesmos, ao propio grupo de goberno, facer tamén unha autocrítica, e os outros grupos tamén, e empezar a pensar tamén no día a día e nos seguintes retos que temos por diante, non? Superada a situación de bloqueo, agarda agora que se abra un novo período de diálogo entre os grupos, polo ben de todos os rianxeiros.